hoxe estamos falando, amor, do sono. Do sono. Que non nos falte o sono. Que non nos falte o sono, que o teñamos de forma regular, ademais. E ti sabes moito de plantas. Sí. Entón ti sabes moi ben o que hai que plantar para que nas nosas hortas teñamos esas herbiñas que ti nos vas dicir cales son, que mellor se dan, para que nos descansemos mellor. E máis, vouche a dar xa un primeiro consello que é traballar a horta, o sea, traballar a horta, a parte daquel famoso refrán de o traballo é salud. Claro. Bueno, pois traballar na horta, aínda que sexa moi pouquiño, oblíganos a facer pois eses movimentos e ese exercicio livián, non? Pero bueno, sempre te moves. Ir a regar pola noite, pois, prodúceche como ese ben-estar, non? Di que sí, porque hai quen di que o grounding, chamanlle os anglofalantes, chamanlle grounding, que é o contacto coa terra, que é o do que ti falas. Pois mira, o contacto coa terra ten ademais unha resposta, o sea, unha... Reinache, é dicir, no noso corpo ten unha resposta. Ten unha resposta, e científicamente hai unha bacteria que vive na terra, que sobre todo na terra seca, cando andamos por ela, cando fresamos ou cavamos, que se chama Mycobacterium vaccae. É un tipo de bacteria que unha vez que a inhalamos ou que comemos esa masán ou esas amoras así directamente sin lavar nin nada, ingerímola, é capaz a baixar os niveles de cortisol, que é unha hormona que provoca malestar en nós, e é capaz a aumentar a serotonina, que é un tipo de hormona que nos fai relajar e dormir mellor. O sea, traballar a terra, a parte da parte que ten como relajante xa de por sí, porque é maravilloso, tamén ten esa parte científica que o demostra, que é así. É increíble iso. Sí. Agora que estamos loitando, que estamos aprendendo a funcionar cos nosos estreses, apurar, todo é correr pa un lado, correr pa outro. Non hai nada que baixe o cortisol, verdade? E de repente ti disnos que isto regula o contacto coa terra. O contacto coa terra, andar descalzo polo chan ou cavar terra, andar con terra seca, fai que esa bacteria estea, o sea, un microbio, estea en contacto co aire, nós inhalámolo. É moi interesante, poderíalo mirar. Mycobacterium vaccae, chamase. Sí, ímolo mirar, ímolo mirar. Ímolo mirar. Pero despois, hai outras cousas que nos poden quitar o sono, bueno, sempre cando non estea diagnosticado con outra cousa, que eu non son médica nin nada deso. Pero, por exemplo, ti imagínate, vamos a cenar, non? E diste, bueno, pois vou a cenar lixeiro, entón, vámonos á fruta. O que pasa que é un error ao mellor común, que neste tempo, ti imagínate, non? Un cacho de melón, un cacho de sandía, que nos ve moi ben, que é moi refrescante, pero a mellor estamos facendo algo que nos vai a quitar o sono porque nos vai a facer levantarnos para ir a facer pis. Por exemplo? Por exemplo, a comer sandía ou melón que teñen unha cantidad de agua enorme, pode nos facer o efecto de ternos que levantar pola noite, cando non o facíamos, porque a cantidad de agua vai nos obligar ao mellor a ir máis ao baño, non? Nusca, a auga é un problema porque nos erguemos e porque son bastante diuréticas tamén, non? Pero aparte, a cantidad de azúcar, que non se falou en este programa, que estamos falando de sono, é moi importante tanto para os avós como para os nenos, a xente de calquera idade, hai que parar de tomar azúcar, e as froitas non todas teñen pouca fructosa. Sí, pero bueno, máis ben eso eu penso que fala de azúcares elaborados, o sea, de azúcares elaborados. Maiormente, sí. Eu veño máis ben falar, o sea, a cantidad de agua non é o mismo comer un plátano ou unha compota de masán ou así, que comer un cacho de sandía. O sea, un plátano é moito... Si optamos por cenar fruta. D'acordo. Moi ben, continuamos. Por exemplo, hai outra cousa que nos pode axudar moitísimo, que ti imagínate que comes tarde, non? E comes unha comida moi potente en grasas. Esa digestión é moito máis complicada, é máis difícil, é máis larga. Entón, temos infusión xa para tomar, que deseo xa os nosos vellos, que eu sempre os teño que sacar a relucir, as nosas abuelas só facían de xeito natural, que era botar ya a comida, romeu e loureiro. Isto faixe de sempre, o sea, os guisos, e sobre todo os guisos que teñen moita grasa, botaselle romeu e loureiro. Pero non por aromático, que tamén. Que tamén, por aromático que tamén. Pero senón porque teñen un componente, mira, sobre todo o romeu, eu, por exemplo, non consigo facer
fígado encebolado sin botarlle romeu. É porque é unha comida tamén moi grasa e tanto o romeu como o loureiro vanos a axudar a facer como máis jugos gástricos e facer que o bilis, o sea, que o fel que traballe máis e que nos axude a digerir mellor a comida. Porque ti podes comer ao mellor unha comida super pesada ás 3 ou 4 da tarde, se te vas a deitar ao mellor cedo, aínda estás ca digestión a voltas. E unha mala digestión pesada con grasa tamén nos pode quitar un pouquiño o sono. Totalmente. Entón, tanto lle podemos botar as comidas grasas, o romeu como o loureiro, como tomalo en infusión, que nos vai a axudar, o sea, unha folla de loureiro e un pouquiño de romeu en infusión vai nos a axudar cas comidas grasas. Estas son as ervas que podemos ter facilmente na horta, non? Sí, totalmente, claro. Cales máis habería para infusionar? Mira, por exemplo, teño aquí a cola de cabalo, que a cola de cabalo é contradictoria, neste caso, sobre todo a noite, porque é diurética. E faceríamos o mismo efecto que ca sandía co melón. Entón, a pesar de ser moi boa, non é a mellor. Bueno, pois, as que nos van a axudar, por exemplo, a relajarnos, temos dúas reinas. A ver. Que diría eu, o espiño blanco, que o espiño blanco é un tipo de planta que é salvaje, que está no monte, que nace de xeito natural. Que pasa? Que hai que jardar no seu tempo porque non hai agora. Agora sí que ten follas, pero xa ten as vallas maduradas, ten as vallas rojas neste tempo no verán. Entón, na primavera, o espiño blanco é unha explosión de florece moitísimo no monte e haina que recoller e jardar. O sea, este é das máis relajantes, incluso para cando tes o mellor como taquicardias ou así, eventuales, que non teñan un trasfondo ao mellor máis médico, pero o espiño blanco é a reina. Se ti non es quen de cultivala, podes mercala mellor así, verdade? Podela coller no monte. Que mercar, nin que mercar. Eu se te digo que vayas ao monte directamente. Pero na primavera, se eu quero tomar agora espiño blanco, cando tomo? Claro, agora tesmo que pedir a min. Vale, chamamos a Nusca, vale? Nusca Chousa. Bueno, pois eso tomaríamos porque, claro, o espiño blanco, tanto a flor, mira, fíjate, tanto a flor como a folla. É un tipo de arbusto que nace no monte de xeito natural. E se non, home, en herboristerías ou así, tamén o poida haber. Ben, despois temos a melisa, que a melisa non a temos que jardar. Sabes por qué? Porque a melisa aguanta así todo o ano. Ademais, mira, ti huele isto, que ben huele, mira. Ai, é maravilla. É como cítrico, é como unha cousa cítrica de limón e tal. Esa dáse super ben, podémola ter na horta todo o ano. Non hai que secar, non hai que pasar ese traballo. Unha cousiña que quería dicir é que calquera planta que poidas tomar seca, podela tomar verde. O único que cambia é que pode chamarjar un pouquiño máis ou menos, pero non é que eu non poida coller a folla así verde para facer a infusión, que a vamos a facer agora, que che parece? A min parece fantástico que a fagas agora. Xa vou ir botando para que vaya collendo color. Pero mira, non modifica a digestión se está verde, non? Non, para nada. O único que facemos é que se unha planta está verde, temos que ter máis en conta a cantidad que lle botamos. Porque, por exemplo, se nós tomamos unha infusión de loureiro en verde, vai a soltar como máis aceites, porque non ten nada evaporado, vai nos a ser como máis fuerte, entón hai que botar ao mellor un pouquiño menos, pero cando está seca, podémosla usar exactamente igual, en verde que en seco, e as súas cualidades non cambian. O que cambia é, por exemplo, a cantidad de erva que temos que botar. Seca, temos que botar máis. Verde, temos que botar un pouco menos. Mira, unha pregunta. É que hai xente no público que están cheos de preguntas. E hai unha consulta que se queren facer. A ver, onde está o micro para a persoa ou persoas que queren preguntar? A ver, Santi, acércame aquí o micro. Imos ver. Perdoa, Nusca. Eu que daqui vou para... Interesa moitísimo que ti nos contes. Imos as dúas. Pois imos as dúas. Entón, imos preguntar... Vou para lá. Mira, tedes unha oportunidade única. Mira, estou falando polo micro como se o micro fora para mí. Sí, claro. Hola, boa tarde. Como se chama? Josefa. Josefa. Cal é a planta esa do monte do espiño blanco? O espiño blanco, mira... Como dis que hai que collela agora? Sí, porque ten unha flor como parecida a un abanico, bota unhas floriñas blancas que arresenden super ben, o sea, non pasa desapercibido, pasas ao lado do espiño blanco cando está en flor e tens que revirar a cabeza para atrás para mirar a que arresende. Arresende flores dulces.
E agora mismo no inverno, para que a reconosas... Esas bolitas non son. Sí, agora mismo, para que a reconosas, pode ter aínda a flor que ten forma como de abanico, pero ten unhas vallas rojas que se comen. E agora xa non vale para apañar, No, Ai, porque, xa pasou claro, o tempo. cóllense, as vallas non se poden comer, o que se come, o que se consume é a flor e máis a súa folla. Entón, cóllese máis na primavera, pero agora podelo detectar. É un arbusto que pode ser grandísimo, enorme. E cando bota a flor é bonitísimo, hai no por casi todos os montes. Se o deixáramos ao monte ser, habería por todo, pero agora cada vez hai menos, pero a ver, hai non. Estupendo, pois aí quedou... A froita, o abruño. Levántese. No, non é abruño. Non é o o abruño é abruño. violeta. Agora mesmo está empezando a madurar e o abruño é violeta. Pero este é espiño blanco, é co que se fai os inxertos. En todo caso, que saibades que ela ten un canal de YouTube, vale? Ten pinchos, sí. Que saibades que todas estas consultas, o mellor podedes ya escribir, Sí, que ela claro. ten un canal de YouTube que ela vai poder contestarvos, porque ela, normalmente, xa hai xente que lle escribe aquí, verdade? Para min sería máis fácil porque así mandamos foto. Claro, estad en contacto con ela, vale? Hoxe tivemos a oportunidade única de poder tela aquí entre o público porque nos presta moito que nos conta. E a súa mamá é casi tan famosa como a ela, que traballa as dúas. É máis, un día ina de tres, veña, un día ina de tres. Grazas. Imos aquí, Nuska. A ver, vamos alá. Mira, Nuska, perdón unha cousiña, mira. Dime. Antes de que Sí. continuemos, temos Sí. que facer referencia a esta foto nova. que Que nos toma manda tasos. Manolo Tato de Sabuceda. Que bonita, moitísimas grazas, Mandádenos as vosas fotos que dá Gloria velas. Dios. Porque en Galicia hai unha chea de hortas, afortunadamente, que a xente, como ti dis, disfruta e Sí, todas as totalmente. tensións e o cortisol quedan na leira. Sí, non Entendes? desaparece, baixa, simplemente baixa, e o mellor é que aumenta a serotonina. Maravilla. E esa é a hormona da Así estás felicidade. ti, de Chámase feliz. así, hormona da felicidade. Moi ben. Teño un... Dime. Aínda, non? Temos infusións máis relajantes que nos poden axudar, Esas como é... son as que nos interesan. Sí, Fora esta- pastillas, se pode ser... A milenrama, por exemplo. Claro. A milenrama, Sí. que trouxen unha que é difícil encontrarla xa agora, pero sería esta. É un tipo de flor que nace tamén silvestre e que ahora mismo está moi chuchurrita e seca. Esta tamén a temos que guardar. Mira, aquí Claro. a teño en floriñas. Sí. E esta tamén vale para... A recende como tamén, relajante. é aromática Sí, tamén. Tamén. E despois temos a salvia, que a salvia é a planta da muller sabia. Válenos para todo, o sea, antispasmódica, relajante, vale para moitas cousas. Pero eu tamén a É teño esta. seca, o sea, si teño a en verde, que a podemos ter na horta todo o ano sin secar, e esta teño a en seco. O sea, hai Ajá. plantiñas que sí que hai que secar, e despois, a que conocemos todo o mundo, a manzanilla e a erva luisa, porque estas son Todo o dúas mundo. das relajantes e tamén incluso para a digestión. Vai moi ben a hierba luisa, sí. Sí. Entonces a manzanilla tamén hai que recoller, esta tamén é da miña horta, e vamos a facer unha segunda infusión. Ai, ves, é que a recende, é que claro, cando son así naturais, non é que as demais non sexan naturais, pero levan menos proporción. Por iso é tan interesante E máis, ter a planta, non? cando o temos na nosa casa é de outro xeito, o sea, collémola con outro cariño, sabes o que é teu, Claro. sabes como está tratada. Nadie leva. E máis, podela mesturar como ti queiras, en vez Sí. de comprar eses sobres, pois mira, xa temos aquí as infusións para poder dormir toda a noite Moi ben. relajadamente. Canto máis concentrada, mellor, para non tomar tanta agua. Claro. Porque se tomamos moita agua, depois vannos a pasar como a sandía. Claro, Vamos a ter que e levantarnos veña a facer a pis. erguerse, non? Mira unha cousa, de todas Dígame. formas, Nuska, esta é unha sección que interesa moitísimo, porque, Sí. lóxicamente, a xente o que quere é ter cousas para tomar, canto máis naturais, mellor, porque está demostrado que o natural pasa polo noso corpo Sí, doutra maneira, doutra verdade? maneira. Estamos desexando apear eses medicamentos que ás veces non son tan necesarios. Pero hai alguén que che quere facer unha pregunta que me acaban Sí? de avisar que hai algunha conexión por aí. Hola? Temos unha chamada, unha consulta? Hola. Mira, a miña dúbida era como podo facer para guardar as sementes dun ano para outro da miña horta para asegurarme de que salgan ben despois os cultivos, de que queden ben secas e que me produzcan ben as plantas, que vayan xerminar correctamente. Moitas gracias. Encantada.
Mira, as sementes hai nas que recoller, é verdad que hai ao mellor algún refráns que che poden dar referencia de que recolle tal cousa e tal. A práctica é que cando estea ben madura na planta, o sea, imagínate, semente de prisel ou de un repolo ou así, non fagas tanto caso ao refrán, senón máis ben mira o tempo, porque unha vez que está ben seca na planta, hai na que coller antes de que chova, porque se se molla na planta, despois pode coller mos, bafos, e despois non temos todas as garantías de que nos vai a nacer. Entón, claro, falar de sementes así en general, porque hai moitos tipos de sementes, non? Hai nas dentro de frutos, como pode ser un tomate ou un pimento, que os tes que extraer, estiralas para que sequen ben antes de jardalas. A hora de jardalas é moi importante que non a jardemos en un metal, por exemplo, non? Mellor sería en uns sobres de papel, en servilletas de papel estaría moi ben, porque se lle queda algo de humedad, vai como absorbendo, non? Sempre en un algo aireado, non en unha lata hermética, por exemplo, senón mellor en unha caixiña de zapatos, mismamente, que queiramos como reciclar, porque o cartón sempre vai a deixar pasar un pouquiño de aireación e non vai a concentrar ningún bafo e non vai a haber humedad para jardar esas sementes. Eu, por exemplo, os tomates, como expliquei xa en algunha ocasión, jardo xa a sementiña ca súa gelatina en riba dun papel e quedan pegados, entón xa plantámolos directamente así, non? E despois, por exemplo, se falamos de sementes de lentellas, fabas ou xudías ou favóns, calquera tipo de semente que sea como de estonar, de quitar da vaina, ese tipo de sementes, por exemplo, teñen que ir ao congelador, sí ou sí, para prevenir que o jurujullo lle entre, porque o noso jurujullo é un tipo de pequena cucaracha que entra dentro das sementes e nós non vamos a ver.